O autobús de apoio á candidatura da Ribeira Sacra Patrimonio da Humanidade achegouse hoxe ata Carballedo, onde permanecerá ata mañá xoves. Esta iniciativa marcha moi ben e xa leva recollidas máis de 4.500 sinaturas. Estáse facendo unha labor importante de difusión e de información tamén de en que consiste, non? Que a Ribeira Sacra sexa nomeada Patrimonio da Humanidade, porque moitas veces as persoas teñen certos temores e descoñecemento, e isto para nada debe de ser así, porque o único que se vai acadar con este nomeamento é unha protección específica do patrimonio que temos na Ribeira Sacra, o cual vai a revertir directamente na potencialidade do turismo que se poda chegar a esta terra, e iso vai a incrementar, non, o movemento económico tamén. Dende o organismo provincial queren apostar por esta zona da provincia lucense, xa que a potencialidade que ofrece nos distintos ámbitos é moi grande. E nós apostamos polos recursos naturais e patrimoniais da provincia, e esta é unha mostra máis. A colaboración da xente está sendo amplia, xa non só dos particulares, sino das asociacións e dos colectivos que están integrados dentro deste territorio, que están apoiando desde o primeiro momento e con moita forza o nomeamento da Ribeira Sacra como Patrimonio da Humanidade. O primeiro paso xa se deu, pero aínda queda un longo camiño que percorrer ata que a candidatura chegue ata a UNESCO. A partir de agora, o que hai que facer, unha vez recollidas estas firmas, pois, cando se teña ese mínimo, farase un envío delas á Xunta de Galicia, que vai a ser cando entre en colaboración. De momento, os últimos organismos oficiais que están, as administracións que están participando son a Deputación de Lugo e a Deputación de Ourense, que van da man, e todos os concellos que integran a Ribeira Sacra. Cando estén acadadas estas firmas, vanse a enviar á Xunta de Galicia, que vai a ser a responsable de trasladarllas ao Goberno Central, a Madrid. En ese momento será cando se involucre tamén o Goberno Central para remitilas a UNESCO. Ese é o procedemento que ten que seguir este proceso. Hoxe tamén acudiu para amosar o seu apoio a concelleira do PSOE en Carballedo. A iniciativa é moi boa, non só tiña que ser a Diputación, sino sobre todo os concellos e todo o mundo a apoiar, porque isto é para todos, é un ben da humanidade ou para todo o mundo, non solamente que se implica a Diputación. A Diputación parece moi ben a iniciativa, é prova de que é unha cousa boa, é que a Diputación de Ourense, que se ve que é unha cousa apartidista, que a Diputación de Ourense tamén colabora e quere que seña a Ribeira Sacra denominada como ben da humanidade. A ninguén se lle escapa a beleza desta terra, por iso que sobran motivos para poder acadar o obxectivo e de algún xeito quede mellor protexida. Por iso estamos facendo estas campañas, para que a cousa quede a bon recaudo. Iso é o que nos estamos mobilizando, por o que nos estamos movendo e firmando. Para que a cousa non quede solamente aí nunhas firmas recollidas nun papel, senón para que se leva a cabo e quede recoñecido, e plasmado, de que todos si queremos iste ben. Todos os que queran amosar o seu apoio lembren que mañá o bus estará de 12 a 2 e de 4 a 7 diante do Concello de Carballedo, e xa pasado mañá trasladarase ata Paradela. Sí, además yo tengo tamén románico.